En Ribadavia, entre a pedra antiga e o ruído dos trens, houbo unha historia gardada durante décadas. Moita xente buscouna como un crime, mais o verdadeiro crime era outro: a persecución nazi e o Holocausto. No medio dese tempo escuro apareceron tres nomes: Lola, Amparo e Xulia. Eran tres irmás de Ribadavia, mulleres humildes, coñecidas pola cantina e polo quiosco da estación. Alí vendían doces, atendían viaxeiros e escoitaban máis do que dicían. Durante a Segunda Guerra Mundial, milleiros de persoas xudías fuxían de Europa buscando unha saída cara a Portugal. Algúns trens chegaban a Galicia cunha carga invisible: medo, fame, papéis falsos e a esperanza de seguir vivos. Cando un aviso chegaba á estación de Ribadavia, Lola sabía que non podía mirar para outro lado. Ela, coa axuda de Amparo e Xulia, recibía as persoas perseguidas, daba comida e ofrecía refuxio. A casa e a contorna da estación convertéronse nun lugar de silencio, agarda e protección. Segundo os relatos conservados, había un pequeno agocho preparado para que os fuxidos puidesen descansar antes de continuar. Non era unha operación grande nin vistosa. Era unha rede pequena, discreta e moi perigosa. Participaban persoas de confianza, condutores, un barqueiro e alguén capaz de entender linguas estranxeiras. Cando chegaba a noite axeitada, os perseguidos saían cara á fronteira portuguesa. Ás veces a ruta ia por estradas secundarias, outras, por camiños ou preto do Miño. O obxectivo era sempre o mesmo: chegar a Portugal e dende alí buscar un barco, a América ou o norte de África. Ninguén na rede podía presumir, escribir cartas nin facer preguntas demais. O silencio era unha forma de supervivencia, porque a vixilancia existía e o perigo era real. Fontes posteriores contan que axentes alemáns chegaron a preguntar en Ribadavia máis dunha vez, mais no pobo ninguén parecía saber nada, e esa ignorancia compartida salvaba vidas. A historia fala de máis de 500 persoas auxiliadas, aínda que o número exacto segue sendo difícil de probar. Precisamente por iso, compre contala con respecto, non como lenda baleira, senón como memoria posible e humana. O que si aparece con forza é o carácter de Lola, lembrada por moitos como unha muller que non deixaba pasar fame a ninguén. Antes daquela rede, xa axudara a presos e persoas necesitadas nos anos da guerra e da posguerra. Amparo e Xulia compartiron ese risco sen buscar recoñecemento e sen contar a historia nin sequera á familia. Co remate da Guerra Mundial, a estación volveu parecer unha estación pequena de provincia. Mais para quen pasou por alí escapando da morte, aquel andén quedou asociado a unha palabra: liberdade. Décadas despois, un sobrevivente buscou dende Nova York as mulleres que lle axudaran nunha noite decisiva. A súa procura abriu unha fenda no segredo e permitiu que outras persoas comezasen a investigar. O escritor Antón recolleu aquela memoria e, co tempo, a historia saíu á luz pública. Ribadavia acabou homenaxeando a Lola, Amparo e Xulia como loitadoras pola liberdade. A placa non devolve as noites de medo nin os nomes perdidos, pero axuda a que o silencio non sexa esquecemento. Hoxe, cando miramos a estación, a xudería e as rúas de pedra, entendemos que a historia non sempre fai ruído. Ás veces viaxa nun cesto de doces, nun coche sen luces ou nunha porta que se abre de madrugada. O chamado crime desta historia non pertence a elas, senón ao mundo que obrigou inocentes a fuxir para seguir respirando. E fronte a ese crime, tres irmás decidiron facer algo sinxelo e inmenso: abrir un camiño.